Aprende a facer unha cama en galego. Pero será posible que teño que vir eu ensinarvos a facer a cama? En realidade, do que vos vou falar é das partes da cama. A facela xa aprendedes vos, oíños. A arte do clickbait. Veña, empezamos. O primeiro é a almofada, e non a almohada. Ademais da almofada, podemos ter tamén un coxín ou varios coxíns. E non temos sábanas, senón sabas. Pero como lle chamaríamos a sábana bajera? Pois podemos dicir sábada baixo. Por riba das sabas podemos poñer unha manta, un cobertor, ou unha colcha, un edredón ou un nórdico, para non pasar frío no inverno. E xa que estamos, aí vai unha palabriña extra que ten moito que ver co tema. Apuntade. Nin mesilla de noite, nin mesiña de noite. En galego dicimos simplemente mesa de noite. Ala, a aprendela. E eu creo que vou botar unha sonequilla para así vestir e todo. Digo yo eu.